O estadounidense Thomas Hampson é, sen dúbida, un dos mellores e máis recoñecidos barítonos da actualidade. Está considerado, ademais, como o mellor intérprete dos Lieder de Gustav Mahler, algo que ten demostrado tanto en directo como nos traballos de estudio. Neste mesmo ano acaba de editar o ciclo de cancións da Knaben-Bundenhorn con Deutsche Grammophon, que recibiu unha excelente acollida por parte da crítica. Son tamén aclamadas as súas interpretacións de Mahler baixo a batuta de xa falecido Leonard Bernstein, un dos seus mentores, quen fora posiblemente tamén o mellor director mahleriano, despois do propio Mahler, obviamente. É un privilexio poder ter por primeira vez en Galicia a Thomas Hampson interpretando a Mahler, precisamente no ano no que se conmemora o centenario do falecemento do compositor xenial e influente como poucos na historia da música. Thomas Hampson ten asomado sempre, ademais dunha gran interese pola innovación e investigación, a ensinanza e a difusión da música, especialmente a través da súa fundación Hampson Foundation, que traballa dende 2003 para pôr en valor o potencial da música como fonte de entendemento entre culturas.